Casa da Fonte é unha granxa rexenerativa que está situada aquí no concello de Pantón, ao sur da provincia de Lugo. Aquí na granxa producimos produtos lácteos que elaboramos aquí nós mesmos e despois carne de diferentes especies. Facemos carne de xatos, carne solo a pasto, 100% a pasto, son animais que están criados co leite da nai e o pasto, sin nada de aportes de cereais. Despois, ademais, criamos tamén carne, facemos carne de porco, porcos tamén que nacen aquí na propia granxa. A día de hoxe, de momento, estamos facendo solo porco celta. Son animais que viven en liberdade tamén desde que nacen, desde pequeniños, xa nacen no exterior e pasan toda a súa vida nos pastos e despois a maiores facemos tamén carne de polos. Os polos comprámolos de pequeniños e nos facemos o que é o proceso de engorde con movimentos tamén diarios no pasto. Eu creo que os principais valores ou diferencias que temos cun tipo de gandería máis industrial é que nos intentamos que todos os animais que están na granxa que poidan manter a súa esencia como animal, é dicir, os porcos que poidan andar fozando, que poidan andar entre os árboles, apañando landras como andan ahora mesmo, as vacas que anden pastando, as galiñas tamén escarabellando por aí, calquera animal que poida manter a súa esencia con movimentos sempre frecuentes como viven na propia natureza, movimentos diarios e ao mesmo tempo sin volver ao mesmo sitio cunhos tempos de descanso suficientes tamén para non deteriorar o medio. O tema dos movimentos continuos, pois ten varios obxectivos. Dunha é por o tema do solo, de mellorar o solo. Despois tamén axuda no tema de control de parásitos. Nos levamos sin desparasitar aquí na granxa prácticamente desde que eu comecei cos animais. Porque, como facemos uns tempos de descanso bastante adecuados, cando os animais volven outra vez a esa parcela xa rompimos o ciclo dos parásitos. Eu son un ferro defensor deste tipo de sistemas porque os manexos máis industriais ao final producen un deterioro importante do medio e graves problemas de contaminación en moitas zonas, non só na zona na que se atopan, sino en zonas onde se producen os alimentos para eses animais. Entonces, nos producimos cas hectáreas que temos e en eso nos basamos, intentamos cuidalas o mellor posible e que poda quedar. Intentamos, si poden quedar aínda mellor do que están para os que veñan detrás, pero polo menos cando non peor. A nosa filosofía vai moi parella ao tema da agroecoloxía, moito máis que o tema da agricultura ou gandería ecolóxica como tal, que para min a agroecoloxía é algo máis global, algo que colle máis aspectos. En canto á soberanía alimentaria, eu creo que proxectos deste tipo poderían nos axudar a manter un poquinho máis desa soberanía alimentaria, non depender de cousas de outras zonas. Nos, como decimos, producimos casi todo con recursos que nos temos aquí, non dependemos moitísimo de mercados externos, temos que comprar algo de cereal e tal a día de hoxe, pero intentamos depender o mínimo posible. Entonces, eso un poquinho que che dá esa certa soberanía, porque cando fora o tema que famoso da guerra de Ucrania, a maioría das granxas estaban con moitísimos problemas porque os cereais de repente subiran moitísimo de precio, entonces andaban as contas aí demasiado xustas e, os cereais, o gasóleo, subirá todo bastante e, claro, cando pasan cousas así, despois ao final é cando nos acordamos do problema. Sí que é certo que temos un consumo de carne moi elevado a nivel social. Eu creo que a mellor igual xa por tema cultural ou por educación, non sei por qué. Eu penso que sí que sería un poquinho mellor reducir un pouco ese consumo de carne e buscar carnes que sean un pouco máis saludables, porque moitas das carnes que nos atopamos no mercado distan bastante do que é un alimento saludable, non? É dicir, un animal manexado a pasto, o perfil dos ácidos grasos que ten esa carne ou que ten o leite dese animal non ten nada que ver co de un animal que vaya manexado en base a concentrados, en base a ensilados e esa cousa. Entón, claro, tú ao final pasa sobre todo cando unha persona ten colesterol e vai ao médico, o primeiro que lle retiran son os lácteos. Pero claro, porque ese médico non sabe que os lácteos de pasto teñen ácidos grasos de cadena corta que axudan a regular o colesterol, co cual son bons para o control do colesterol, non? Entón, eu creo que te falta tamén un poquinho de formación, sobre todo digamos, un pouco na xente que debería ser un pouco máis conocedora, non? Que ten máis relacións ca nutrición e todo eso, para poder aconsellar a xente e buscar un poquinho eses produtos que son un pouco máis saudables e que, aparte de ser máis saudables, son tamén máis beneficiosos para o medio. Temos a certificación de Yerba, que é lacarnedepasto.com, e che exixen, os animales os que son herbívoros teñen que estar alimentados 100% a pasto, e os que non son estrictamente herbívoros poden ter algún tipo de aporte extra, pero teñen que estar manexados tamén en pasto e con unhas condicións que eles mesmos determinan. En tema de producción láctea, somos a única granxa certificada a nivel estatal.
Para a venda dos nosos produtos, nós temos unha tenda física aquí na granxa, onde ven a mercar xente de por aquí da zona. Facemos tamén, hai un día de semana que facemos repartos por aquí na contorna, aquí no Val de Lemos, para xente pues, bueno, que nos pedidos, e despois mandamos directamente tamén por empresas de transporte en frío a cliente final, ao consumidor, e algunhas plataformas de venta online que nos funcionan tamén como pequenos intermediarios. A maioría da nosa venda vai por venda directa en transporte en frío. O perfil que máis temos, pois eso, ou ven unha familia que ten nenos pequenos e buscan pois, un produto un pouco máis saludable para os seus nenos, ou eso, o caso de alguén que na familia pasou algún problema de saúde grave e tuveron que cambiar os hábitos alimentarios e eso. Vínculo social, pois non sei, eu creo que facemos unha labor sobre todo de mantemento de paisaxe, de mantemento de áreas limpias en torno ás vilas. Nos a maioría das fincas que utilizamos son cedidas polos veciños, porque aquí prácticamente ninguén traballa no campo, e moitas veces eles mesmos nos dicen que incluso nos tiñan que pagar a nos por manterllas limpas, co cual temos aí un importante beneficio de cara á sociedade, sobre todo co tema dos lumes e tal, que últimamente está tan de moda no verán e eso. E a nivel cultural, pois non sei, eu creo que é o mellor poderlle chegar sobre todo aos máis cativos e eso, que vexan pois, de onde saen os alimentos, que poden vir aquí, ven os animais, ven como producimos e ven de onde chegan os alimentos que despois encontran na súa casa. En canto ao tema do cambio climático, teño que dicir que é unha das miñas principais preocupacións, porque non sabes moi ben hacia onde vamos ir, porque non ten referencia de uns anos para outros, son condicións moi cambiantes, de repente ven un ano que chove moitísimo, despois o ano seguinte ven unhas secas bastante gordas, son fenómenos cada vez moito máis bruscos, cando veñen as secas son unhas secas moito máis gordas, cando veñen a chover empeza a chover tamén moito máis de golpe, normalmente as temperaturas notase que sí que están indo cada vez a máis, este ano tuvemos bastantes días aquí por riba dos 40 grados, pois sí que é certo que tuvemos o ano que foi máis seco do que temos recordo, pero ainda así, pues bueno, tivemos comida para os animais sin problema ningún, gracias ao manexo que vamos facendo, entonces é un poquinho que intentamos con estos manexos pues ter un poquinho máis de resiliencia e que nos afecte o mínimo posible, ainda que afectar vai nos afectar como a todo o mundo, claro.